A chegada do bo tempo acelera o remate dos traballos na contorna dun dos principais accesos á ruta da Pedra e Auga en Gondareira Baixo. O Concello de Meis vende executar aquí o saneamento. A alcaldesa salienta que este é un paso máis para seguir ampliando a rede na que o Concello leva investido case 400.000 euros nos últimos meses. Isto se une ao outro saneamento que xa está rematado desde fai un mes e medio, 2 meses, que é o que levamos a cabo en Luxío, Penente, o sea que Quintáns, que ten dúas parroquias, San Salvador e San Vicente, e aquí estamos en San Martiño, e o resumo é que o Concello de Meis en apenas 6 meses fixo unha inversión de preto de 400.000 euros, máis de 350.000 en saneamento. No caso desta actuación na parroquia de San Martiño tamén se reasfaltaron as pistas e se creou unha senda peonil no acceso á ruta. Aquí a obra conleva non solamente saneamento a toda esta zona, sino que a reposición do firme, e ora están a rematar esta parte que é a senda para entrar camiñando hacia o bar da ruta da Pedra da Auga, non? Un establecemento que o Concello vai sacar a licitación a vindeira semana. Esas instalacións tiñan unha orde de demolición, pero o Concello conseguiu mercar a parcela e logo rehabilitar o bar. Dentro deses traballos dotouse de suministro eléctrico, adquiriuse un clorímetro para a captación da auga e conectouse á rede de saneamento. Vai a sair por 3.500 euros anuales por un período de 4 anos e supón tamén que a persoa ou a empresa que o colla vai a condicionar o local, e as obrigas que se lle impoñen é manter limpia a zona e ter aberto o establecemento uns determinados meses ao ano, non? Para que coincida cos meses de verán, Semana Santa, etc. Por outra banda, a alcaldesa avanzou que acaba de adxudicarse a renovación da pasarela situada ao carón do Mosteiro da Armenteira, onde remata a ruta da Pedra Auga. A previsión é que eses traballos estean rematados antes da chegada do verán.